O Concello de Lousame retoma as visitas guiadas ás minas de San Fins. Ao longo do 2020, este espazo recibiu máis de 1000 visitantes a pesar da pandemia da Covid-19 e dos períodos de confinamento. O Concello de Lousame retoma as visitas guiadas programadas ao Museo das Minas de San Fins despois de varios meses en actividade polas restriccións sanitarias a causa da pandemia da Covid-19. Dende este momento xa se poden realizar reservas para as visitas guiadas para grupos, que en ningún caso poderán superar o número máximo permitido polas autoridades sanitarias en función da evolución da pandemia. Así, o número máximo de visitantes permitido actualizarase de xeito constante, de acordo coas medidas establecidas polos executivos autonómico estatal. As visitas teñen unha duración aproximada d'1 hora e poden programarse calqueira día da semana. Todas as persoas interesadas na actividade poden chamar ao teléfono de reservas 981 820 494 ou enviar un correo electrónico ao enderezo museominasdesanfins@gmail.com.